Mañá 8 de marzo conmemórase o Día Internacional da Muller, pero moitos concellos, colectivos e centros escolares xa celebraron hoxe numerosos actos nunha xornada cargada de mensaxes reivindicativas e feministas a prol da igualdade. Que tal? Moi boa noite, repasamos outras novas do día en titulares. A área sanitaria de Pontevedra e o Salnés reduciu ata os 62 días a lista de agarda para cirurxías no 2024. No caso das consultas, o tempo medio de espera mantivose estable respecto do 2023. Dous individuos rebentaron as máquinas dun local de vending en Boiro. Os propietarios denuncian que é o oitavo roubo que sofren nas instalacións. O PSOE de Poio acusa o Concello de agochar unha suba do recibo da auga por intereses electorais. Calculan que co novo contrato o incremento do custo do servizo pode chegar ao 80% por fogar. O mal tempo apraza o final do Entroido. Varias citas previstas para hoxe e mañá, como a mostra da parodia ou o Rabachol de Pontevedra, celebraránse a fin de semana que ven. O Momo de Vilanova mantense para a tarde do domingo. O equipo Ja coroase por segundo ano como gañador do certame de murgas de Pontevedra. Completan o podio os do Val do Lérez e a Murga do Naveiro. Estamos nas novas do día, comezamos. Balance positivo da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés respecto das listas de agarda nos tres hospitais. O xerente destacou hoxe que no 2024 se conseguiu unha reducción nos tempos de espera en intervencións cirúrxicas que se sitúan en 62 días. Tamén diminuíron nas probas diagnósticas. En canto ás consultas, mantiveronse estables en algo máis de 58 días. 62 días de media é o tempo que tivo que agardar un paciente no 2024 para ser operado na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Son datos que melloran os de 2023, cando se acadaron os 63,6 días. O ano pasado realizaronse máis de 25.000 operacións. En marcha un plan de optimización tanto de espazos como de persoal, non? Que o persoal que intervén pola mañán para que non existan esos tempos mortos, moitas veces prolonga a súa xornada pola tarde sin interferencias, como vos decía, en esas paradas que ocurrían ao mediodía, e iso de maneira que se prolonga, sobre todo en robótica e outro tipo de cirurxías, de maneira que, o que digo, os tempos de quirófano optimízanse ao máximo e o persoal tamén, pode prolongar a súa xornada de tarde, moitas veces non traballando o día seguinte de mañán, e optimizando tanto a disponibilidade en canto de espazos, persoas e tempos. Onde non se reduciu a agarda foi nas listas das consultas, sobre todo nas especialidades de dermatoloxía e neuroloxía, onde a espera é maior. Iso sí, pasáronse máis de 7.500 consultas máis que no 2023, cun crecemento dun 2,4% das primeiras consultas. Lo importante es que tenemos una vía de entrada buenísima que funciona perfectamente, que es para las vías rápidas. Y es conocedora todo el sistema sanitario, desde primaria a especializada, con pruebas rápidas para esos pacientes que son los que realmente nos preocupan. ¿Vale? Luego después hay otras patologías pues, que no necesitan una atención tan prioritaria, ¿no? Y el sistema de las vías rápidas funciona perfectamente. Esta vía rápida determina a atención que se presta aos pacientes cando hai sospeitas de que padecen patoloxías máis graves, como é o caso do cancro. Temos que destacar que en este caso se incrementaron moitos cribados que dende a Consellería de Sanidade a través da Dirección Xeral de Saúde Pública pois vimos de incrementar xa non solamente o cribado de cáncer de mama, que xa é moi antigo, senón tamén o cribado de cáncer de cervix, de colon, e que ahora mismo está se poñendo en marcha tamén o de pulmón e de próstata, ainda que non chegou a esta área, pero con todo eso diagnosticamos antes, tamén incrementamos moito o número de pacientes que van a ter que ser atendidos nestas vías rápidas, por lo tanto os tempos neste caso tamén se incrementaron, pasando de 3,5 días a 5,7 días. O xerente destacou a importancia da coordinación entre os tres hospitais da área para a mellora destes datos. En concreto, no 2024 foron derivados 631 pacientes para ser operados no Hospital do Salnés, a maioría deles da especialidade de traumatoloxía.
O xerente da área sanitaria destacou tamén a actividade asistencial que se está a realizar no Hospital do Salnés. José Flores explicou que algúns servizos como medicina interna, uroloxía ou neuroloxía funcionan de xeito conxunto cos hospitais Montecelo e Provincial. De aí que en ocasións haxa profesionais que se despracen dende Pontevedra ao centro Vilagarcián para pasar consulta. Non hai déficit de profesionais no Salnés, é un comarcal diferente, é un comarcal que, como decía eu fai pouco, ese termo peyorativo que se utiliza a veces de que é un comarcal non está aplicable ao Salnés, ten unha actividade máxima e incluso temos xente por riba da plantilla que ten o comarcal, tanto en traumatoloxía, en ciruxía, en ginecoloxía, en dermatoloxía, en oncoloxía. Bueno, para facer exemplos, ahora en oncoloxía temos 2 oncólogos, antes tiñamos un, temos 2 dermatólogos, antes tiñamos un, temos 2 rehabilitadores, antes tiñamos un, temos unha médico de paliativos que se incorporou fai un ano e pico que non tiñamos ata agora, bueno, e hai moitas outras situacións, por eso digo que hai un incremento de profesionais notable. No caso do Salnés, de pediatría, no ano que cheguei a estar solamente con 2-3 pediatras en algún momento no servizo, que temos ahora 6 pediatras. Non houbo entendemento entre o Comité de Empresa de Quirón Salud en Pontevedra cos directivos do grupo chegados desde Madrid. O pasado martes mantiveron un encontro na capital pontevedresa para chegar posturas, pero para os representantes dos traballadores a resposta ás súas demandas, non aos despedimentos e non ao peche da UCI do Hospital Quirón Salud Miguel Domínguez, foi moi negativa. Segundo trasladaron o cadro de persoal nas asembleas celebradas onte, os directivos do grupo mantiveronse nas súas decisións e aseguran dende o comité pretenderon ignorar as alegacións do persoal respecto do dano que estas decisións provocarán nas relacións laborais no seo da empresa, na calidade da asistencia sanitaria e no conxunto da sociedade pontevedresa. Os representantes dos traballadores critican tamén que a empresa non respondeu á demanda de explicacións sobre se estaban previstos máis peches de servizos ou unidades a curto ou medio prazo. Informan dende o comité que nas 3 asembleas que celebraron onte o cadro de persoal rexeitou esta actitude da empresa e defendeu a necesidade de continuar coas mobilizacións. 2 individuos accederon a un local de vending e forzaron todas as máquinas expendedoras para levar a recadación no Concello de Boiro. Os propietarios do negocio reclaman máis seguridade, posto que é o 8º roubo que sofren. Non é a primeira vez que este establecemento, emprazado na céntrica Avenida da Constitución de Boiro, recibe a visita dos amigos do alleo. Os seus propietarios estiman que este é o 8º roubo nas máquinas expendedoras, un obxectivo habitual dos ladróns, posto que permanecen abertas as 24 horas. Tanto é así que o seguro xa non as cubre, polo que terán que asumir o custo da súa reparación. Estábamos acá al lado desayunando y nos avisan que las máquinas estaban rotas. El robo fue en la madrugada. Y ya le pasamos las grabaciones a la Guardia Civil a ver si identifican a los malhechores. Fueron directo a los cajones del dinero, a los módulos de pago, fue lo que destruyeron. Es más las pérdidas en daños que en realidad lo que se llevó el tipo. Todavía el chico no nos ha pasado la factura, pero ayer estuvo todo el día trabajando, desde la mañana hasta la noche. Y esos gastos los tenemos que cubrir nosotros, porque ya las aseguradoras, este tipo de máquinas por los siniestros tan consecutivos que hay, no las quieren asegurar. As grabacións das cámaras de seguridade amosan o autor dos roubos encapuchado, mentres un cómplice vixía dende o exterior. Os propietarios agardan que poidan ser identificados, aínda que entenden que é preciso incrementar a presenza policial para evitar que cheguen a consumarse os roubos. No están identificados porque el tipo tenía capucha y bueno, queremos que haya un poquito más de vigilancia, ¿no? No pretendemos tener una patrulla ahí parada 24 horas porque sabemos que la Guardia Civil, la policía tienen sus prioridades, pero sí que por lo menos en la noche haya más rondas nocturnas, porque no soy yo la única perjudicada, muchas personas con las que hablo ven que va un poquito a más, ¿no? Y no es la idea. Dende que abriron o local, hai xa 8 anos teñen detectado un crecente problema de inseguridade, non só en Boiro, senón tamén en toda a comarca do Barbanza. Acabo de hablar con otra comerciante y también tuvo su historia. Y bueno, la gente tiene miedo, quiere que esto pare, que no llegue a más, es lo importante, ¿no? Que no siga yendo a más.
O Partido Socialista de Poio acusa o goberno local de agochar unha suba do recibo da auga por intereses electorais. O Partido Popular aprobou en solitario no pleno o estudo de viabilidade do novo contrato do servizo, que terá unha duración de 20 anos prorrogables por outros 5. Os socialistas reprochan a Ángel Moldes que paralizara a redacción do proxecto durante 2 anos e creen que foi para ocultar unha suba das taxas antes das eleccións municipais do 2027. O incremento que calculan que roldará 80% non se dará ata o terceiro ano da concesión, xa no 2028. O Partido Socialista de Poio acusa o goberno local de agochar os veciños unha suba do recibo da auga. Segundo o PSOE, o plan de estudo de viabilidade do novo contrato do servizo recolle un incremento de 800.000 euros ao ano, ademais de repercutir tamén na taxa o 21% do IBE que non se estaba a aplicar. Pero denuncian que esta suba non se dará ata o ano 2028, o terceiro ano do novo contrato, para evitar, din, as eleccións municipais do 2027. Unha relación de ingresos que non é lineal, cousa que completamente anormal, non ten ningún sentido que se faga deste xeito. Polo tanto, denunciar este incremento brutal no coste do servizo, anunciar e denunciar esta estrategia de ocultar e de mentir aos veciños hasta despois do período electoral, onde se lle mete o sablazo da subida e nos 2 primeiros anos se mantén co prezo actual. Así, nos 2 primeiros anos, a recadación prevista é de 2,1 millóns de euros. A partir do terceiro ascenderá aos 2,9 millóns. O contrato terá unha duración de 20 anos prorrogables por outros 5. O PSOE calcula que o recibo da auga subirá entón ao redor dun 80%. Estamos a falar de moito diñeiro na medida en que se fan tamén os proxectos obligatorios, co cual as empresas non poden baixar o nivel de ingresos na medida en que están obligados a executar obra por valor de 15 millóns de euros, de maneira obligatoria. Só no primeiro ano a concesionaria terá que facer un investimento de 4,6 millóns de euros para dotar de servizos a Vilariño, Fraga Moreira e as rúas San Antoniño, Río Miño e Illa de Ons. Segundo os socialistas, son proxectos que xa estaban contemplados como melloras polo anterior goberno, polo que non entenden que o actual paralizara o contrato durante 2 anos. Non era necesario paralizar a tramitación deste servizo, da contratación deste servizo durante 2 anos. Se pudo haber feito directamente, xa que a estrategia técnica é a mesma que teñamos no goberno anterior. É dicir, se non se modifica nada sustancial que implique unha demora na aprobación, non entendemos por que se perdemos 2 anos, non? E agora, entendemos que o que se trata precisamente é de ocultar a subida. Pola súa banda, o goberno local nega estas acusacións. Aseguran que no abastecemento un consumidor doméstico abona actualmente 8,38 euros e co novo contrato da auga no primeiro ano o recibo bimestral reducirase a 7,43 euros e no terceiro, cando xa comecen a executarse os investimentos, actualizarase a 8,92. No caso do saneamento, neste momento a cota fixa do consumidor doméstico é de 15,32 euros, que se rebaixará a 14,74 no primeiro ano e no terceiro, tamén cos primeiros investimentos nas redes, establecerase en 21,32 euros. Apuntan, ademais, dende o Concello que o que realmente molesta ao PSOE é que o actual executivo fora capaz de desbloquear, din, un contrato que levaba 7 anos caducado en só ano e medio de mandato. E sinalan que se traducen investimentos por valor de 15 millóns de euros para mellorar as redes de saneamento e abastecemento de auga en todo o municipio. O PSOE de Rianxo exixe a modificación urxente da ordenanza fiscal número 12 que regula os vados e accesos á vía pública dende as garaxes. Os socialistas consideran que o equipo de goberno debe explicar claramente en que consiste o cambio para evitar interpretacións arbitrarias e garantir un trato xusto para toda a veciñanza. O envío de notificacións por parte do Concello a moitos domicilios sobre a ordenanza fiscal número 12, que regula os vados e accesos á vía pública dende os garaxes, está a levantar unha fonda polémica, que mesmo se chegou a debater en pleno. O Partido Socialista pide agora a paralización deste envío debido principalmente ás enormes dúbidas suscitadas respecto á interpretación da normativa. A situación que se dá é unha situación, un pouquiño que xenera malestar e, sobre todo, que entendemos que por desinformación. É dicir, un cambio de interpretación na aplicación da ordenanza estalle, a mandar cartas de pago á veciñanza sin a solicitud desta veciñanza.
nadie di que non haxa xusticia fiscal, claro que ten que habela, pero ten que haber tamén unha labor de inspección por parte da administración correspondiente, caso do Concello e caso da Policía Municipal. Ante esta situación de falla de claridade, o PSOE reclama a revisión da dita ordenanza para garantir así a súa correcta aplicación. Que se lle está cobrando á veciñanza? Entrada e saída de vehículos, e por que están pagando? Por metro lineal, por metro cuadrado? Vaiselle cobrar tamén aos tractores que teñen que cruzar unha acera? Vaiselle cobrar tamén, entonces, a esa veciñanza que paga o seu vado, pero que ten que tamén pagar por entrada e saída de vehículo? Esas son as cuestións que ten que explicar Julián Bustelo, porque nós entendemos que esa ordenanza se está aplicando de forma incorrecta. Rematadas as obras de renovación integral do Paseo Marítimo dos Mosqueiros. Esta actuación, xunto coa que se iniciará próximamente na Meixada, suporán unha fonda transformación da fronte litoral de Castiñeiras. O Concello de Ribeira vende rematar as obras do Paseo dos Mosqueiros, nas que se investiron 210.000 euros. Ademais da renovación do pavimento e das beirarrúas para garantir a total accesibilidade, procedeuse a instalación dunha nova varanda, reforzo do lumeado e ampla dotación de zonas verdes. Unha obra valorada en máis de 210.000 euros nos que se renovou de maneira integral todo ese paseo marítimo. Fixéronse unhas beirarrúas novas para garantir a accesibilidade universal, tamén se fixo todo o cambio de varanda e ademais aproveitamos para incrementar o número de zonas verdes para que a poboación desa parroquia de Castiñeiras poida ter un espazo renovado onde poder desfrutar do seu tempo de ocio e tamén que durante o tempo de estival todas as persoas que nos visiten teñan uns servizos completamente actualizados. Ademais desa renovación integral, procedeuse ao cambio de luminarias para reforzar tamén esa iluminación coa que disfruta o Paseo Marítimo dos Mosqueiros. A actuación terá continuidade coa reforma do litoral da Meixida, que vende ser axudicada. Suporá un investimento de 163.000 euros e seguirá o mesmo modelo dos Mosqueiros, apostando por espazos de lecer para os veciños. Súmase a unha obra que tamén acabamos de axudicar e vai empezar nas próximas semanas, que é a renovación tamén integral da fronte marítima da Meixida. Nesa actuación tamén renovaremos toda esa fachada marítima, renovaránse as pavimentacións, manteránse o número de estacionamentos, porque sabemos que ali hai vivendas que carecen de garaxe, pero aproveitaremos para gañar zonas verdes e paseos peonís para a poboación. Non son estas as únicas actuacións previstas na parroquia de Castiñeiras, xa que próximamente acometerase a pavimentación da Rúa Curros. O Partido Popular insta a Deputación da Coruña a executar a senda peonil da estrada de P7103 que conecta os municipios de Portodosón e Ribeira. O portavoz do Grupo Popular Evaristo Ben lembrou o compromiso adquirido polo presidente provincial nunha xuntanza co alcalde de Portodosón a executar esta actuación tan necesaria para vertebrar núcleos de poboación. Pola súa banda, o Concello cumpriu cos requirimentos, poñendo a disposición os terreos e mesmo redactando o proxecto. Mentres tanto, o Grupo Popular denuncia que a Deputación segue sen asumir a súa responsabilidade en financiar esta actuación tan importante para a seguridade viaria na comarca do Barbanza. Facemos unha pausa para a publicidade, voltamos de contado. A Mancomunidade do Salnés despide unha nova promoción de alumnos do curso de Xestión de Almacén. Durante 80 horas, os 15 participantes formáronse en cuestións como a xestión básica dun almacén, o control de compras, stock e a organización deste departamento. O alumnado remata así o curso cos coñecementos necesarios para desempeñar as funcións básicas dun posto de operario de almacén. Cabe destacar que nesta 13ª edición a presenza de mulleres ascendeu a un 27%. A formación complétase coas prácticas voluntarias que o 90% dos participantes do curso realizarán en diferentes empresas da comarca do Salnés. Dende o Programa Integrado de Emprego da Mancomunidade destacan que actualmente xa están a xestionar ofertas de traballo neste eido. A semana que ven xa
prácticas en empresas e iso xa abre moitísimo abanico para poder quedar a traballar nelas. É un proceso moi estratégico porque partes de formación teórica, formación práctica e prácticas en empresa, as empresas nos abren as portas para que os nosos alumnos se podan quedar a traballar e realmente ter unhas opcións profesionais con moitísimo futuro. Hai moi boas actitudes, hai xente con moito potencial que agora indudablemente, como lles veño dicindo ao largo do curso, teñen que demostrarlo aí nas prácticas onde teñen unha nova oportunidade para poder mostrar esa valía, non? E o que realmente aprenderon no curso poden o poñer en prácticas unha vez que están nesas empresas e demostrar que son candidatos idóneos para traballar un almacén. É a primeira vez, eu xa tiña algún conocemento, pero que este máis profundo, sabes, un curso máis completo onde se mira a organización toda dun almacén, desde a administración, desde o traballo físico, sabes, de andar con un traspalé, picking, o completo, moi completo. Tamén nos ofrece algo de diversificación cara a outros postos de traballo que se salgan un pouco do sector primario e do sector turístico, e neste caso a xestión de almacéns, como tanto en Cambados como na comarca existen importantes industrias con almacéns xa de dimensións importantes, falo por exemplo de empresas conserveiras, entre outras, ou de logística, e esta formación vai dar unha importante posibilidade de colocación a estes 15 alumnos. O xurado do 6º Premio de Cardioloxía Ramiro Carregal vende dar o nome do traballo gañador desta edición. Trátase dun estudo para mellorar o tratamento de pacientes con insuficiencia mitral severa, liderado pola investigadora Inés Gómez Otero. O proxecto tratará de identificar precozmente pacientes con esta doenza que non responden ao tratamento convencional para buscar estrategias terapéuticas máis avanzadas e personalizadas. O estudo, que se levará a cabo no Hospital Clínico Universitario de Santiago e no Hospital La Fe de Valencia, incluirá variables clínicas analíticas e ecocardiográficas obtidas durante a hospitalización e o seguimento posterior dos pacientes afectados. A entrega do premio terá lugar o vindeiro 22 de abril nunha gala que se celebrará no Hotel Monumento San Francisco de Santiago. A Deputación de Pontevedra pon o foco nos malabares que teñen que facer as mulleres para conciliar a vida familiar e laboral na conmemoración do 8M, o Día Internacional da Muller. Fixo nun acto celebrado no vestíbulo do Pazo Provincial, no que o deporte tivo este ano unha representación especial. Olalla Folla e Candela Soria, presidenta e xogadora do Poio Pescamar, encargaronse de ler o manifesto. Todas temos o noso carón a mulleres que son espellos para nós. Exemplos que seguir, fontes de inspiración, que nos dan a forza que precisamos para conseguir de xeito real e efectivo os dereitos que merecemos. A Diputación é e seguirá sendo unha socia leal cara á igualdade plena e real entre mulleres e homes, e na loita contra a violencia machista. Considerar que xa conquistamos unha igualdade real e plena nestes momentos non é correcto. As mulleres aínda nos vemos obrigadas a facer equilibrios constantes para conciliar a vida laboral e persoal, para acceder a un emprego digno e ben remunerado, para romper teitos de cristal e superar barreiras impostas por unha sociedade que aínda non garante as mesmas oportunidades para todos e para todas. Especialmente no fútbol sala feminino, e a pesar de que se deron moitos avances, podemos ver que aínda existen certas diferenzas. A igualdade persegue garantir as mesmas oportunidades e recursos, tanto para as xogadoras como para os xogadores, pero isto non sempre se respecta. Por iso, traballamos diariamente por un trato profesional e igualitario, e acadar este punto no que ambos estean beneficiados, posto que a igualdade contribúe ao crecemento do deporte en xeral. Visibilizar e darlles unha maior cobertura mediática ás xogadoras suporá que as xeracións vindeiras teñan tamén as mulleres como referentes no deporte, e que estas sexan unha fonte de inspiración e apoderamento para novas xogadoras.
A deputada Sandra Bastos puxo en valor o labor a prol da igualdade das integrantes do Poio Pescamar, da violonchelista Macarena Montesinos, da creadora artística Alba Troiteiro e das mulleres do goberno provincial que dirixen áreas como infraestructuras, cooperación, deportes ou igualdade. Unha intervención que serviu tamén para alzar a voz contra a violencia de xénero e denunciar unha lacra que acabou coa vida de 47 mulleres e 9 menores no ano 2024, así como para facer un chamamento a igualdade para conseguir o obxectivo dunha xornada que, dixo, só deixará de ser necesaria cando non queden nesta sociedade episodios de violencia, prexuizos ou injustizas. A música do violonchelo de Macarena Montesinos e a danza de Alba Troiteiro puxeron o punto e final ao acto de conmemoración do Día Internacional da Muller na Deputación de Pontevedra. E 5 mulleres puxeron voz hoxe 8 de marzo en Sanxenxo. Esta mañá compartiron as súas inquedanzas sobre a igualdade, os cuidados, a corresponsabilidade ou o teito de cristal. Foi no marco da mesa redonda Mulleres con Voz, enmarcada na programación do Concello co gallo do Día Internacional da Muller. Pero o camiño non remata aquí. Queda moito por facer. Queremos seguir avanzando cara a unha igualdade real e ese camiño non queremos facelo soas. Necesitamos facelo xuntas e xuntos, co apoio dos homes, para eliminar, por exemplo, a fenda salarial, ampliar as oportunidades laborais en condicións equitativas e promover unha conciliación real, baseada na corresponsabilidade que deixe de ser un peso exclusivo das mulleres. Esta igualdade, por desgracia, non será completa mentre a violencia de xénero siga presente nas nosas vidas. A loita contra esta lacra é unha responsabilidade colectiva que require compromiso, educación e accións concretas para garantir que ningunha muller nos vexamos ameazadas ou cos dereitos acortados ou que non teñamos liberdade nas nosas vidas. As convidadas foron a xornalista e escritora Eva Mejuto, a matroa Emilia Losada, a psicóloga Marta Martínez, a secretaria de BUEU Paula Piñeiro e a xerente inmobiliaria Carmen Vázquez. Todas elas expuxeron as súas vivencias nun salón cunha ampla representación de colectivos de mulleres e asociacións do municipio. A charla estivo moderada por Tamara Andrés, directora de Dombate e a editorial Galaxia. A programación do Concello continuará mañá. O Salón de Plenos acollerá ás 12 do mediodía a lectura do manifesto do Día Internacional da Muller, que correrá a cargo da actriz, cantante e xornalista Jazmín Abuín. No Concello de Meis, o Día Internacional da Muller celebrouse tamén hoxe para poder facelo cos centros escolares do municipio. Así, durante a mañá, a alcaldesa desprazouse acompañada de outros membros do goberno a 3 colexios para poder dar lectura ao manifesto desta xornada coas diferentes comunidades educativas. Marta Giraldez estivo en Paradela co alumnado do CRA de Meis, no CPI de Mosteiro e no colexio de Armenteira. Tras a lectura actuou o grupo Diverso Converso, que recitou varios poemas. Esta é unha cita que une ao mellor da sociedade dos nosos concellos, da nosa comarca e do noso país, de todo o planeta, para conseguir un avance digno e xusto, sabendo que é imposible medrar sen o aporte e o talento das mulleres. É importante que dende pequenos e pequenas entendades que podemos facer os mesmos traballos, ter os mesmos dereitos e as mesmas oportunidades na vida sen barreiras. Non importa se és neno ou nena, ti podes ser o que queiras e facer o que che faga feliz. Co motivo desta data, hoxe seguimos soñando xuntas e xuntos, porque todo o que se creou antes se soñaba, porque a igualdade é posible. Un día para celebrar a igualdade e 365 días para poñela en práctica. En Meis somos iguais. Boiro adiantou tamén a celebración do 8M, Día Internacional da Muller, cun acto que se desenvolveu no hall da Casa Consistorial e que congregou a numeroso público. Este ano o Concello decidiu homenaxear as mulleres da Cruz Vermella, sendo elas as encargadas de ler o manifesto. O hall da Casa Consistorial quedouse pequeno para acoller o acto institucional organizado dende o Concello para conmemorar hoxe o Día Internacional da Muller. A edición deste ano tivo como protagonistas especiais as mulleres da Cruz Vermella, encargadas ademais de ler o manifesto, no que se incidía na necesidade de que a igualdade alcance todos os ámbitos da sociedade. Hai diversas formas nas que as mulleres foron un motor das súas aldeas ou cidades, como líderes na educación, na economía, na cultura,
na política e na loita por igualdade e justicia. Exemplos de mulleres que representan ese espírito son aquelas que traballan na cultura popular, como artesáns, escritoras, mestras ou artistas que preservan as tradicións, así como aquelas que loitaron por mellorar as condicións de vida das persoas máis desfavorecidas. Tamén tomaron parte no acto o concelleiro de Política Social, Raúl Treus, e o alcalde, Xosé Ramón Romero. Os dous destacaron o papel das mulleres ao longo da historia, recoñecéndolles o seu labor e incidindo na necesidade de seguir reivindicando a súa figura no futuro, co fin de acadar unha sociedade máis igualitaria, máis xusta. Desas diferencias entre o pasado e o presente, deses retos do presente para o futuro, que todos, pero especialmente os máis pequenos e os máis xóvenes, teñen que afrontar para contribuir a unha sociedade máis xusta, mellor e máis igualitaria. É un día importante, un día das mulleres. Hai moito feito, pero tendremos que seguir traballando día a día para que a igualdade de oportunidades entre homens e mulleres e sea un día de darle visibilidade e estar aí, como non podía ser de outra maneira, desde as administracións, poñendo en valor un día como hoxe. O acto contou ademais coa nota musical do grupo Seica, formación xurdida da Escola de Música Municipal. Máis de 500 persoas deronse cita este mediodía no pabillón de Barraña para asistir ao xantar de confraternidade da terceira idade de Boiro. Ademais das autoridades locais e representantes de toda a comarca, o evento contou coa presenza do presidente da Deputación da Coruña. Un ano máis, os maiores de Boiro viviron o seu día grande co xantar de confraternidade. O grande éxito desta cita fixo que o Concello habilitara 100 prazas máis no pabillón de Barraña para acoller os 550 comensais. A verdade é que tuvemos que aumentar en 100 plazas máis este ano, porque, bueno, a verdade é que estamos vendo que cada ano isto vai a máis, é un momento de delicia e de desprazamento para os nosos maiores do noso municipio e, bueno, a verdade é que estamos contentísimos. Ahora estuve na entrada falando con eles e a verdade que quedaron encantados o ano pasado. Esperemos que este ano o superemos, non? Ademais, o alcalde e concelleiros da corporación asistiron ao evento representantes de outros concellos, como o alcalde de Rianxo e o presidente da Deputación da Coruña, quen destacou a gran achega dos maiores para facer de Boiro un municipio dinámico e puxante. Unha xeración que é o xerme do que hoxe somos, non? É imposible recoñecer o Boiro de hoxe, dinámico, moderno, un dos concellos máis puxantes da provincia da Coruña, sin saber que antes hubo un esforzo previo dunha xeración que nos formou, que nos facilitou a incorporación ao mundo dos estudos, que facilitou-nos a incorporación á modernidade, co seu esforzo, renunciando probablemente eles ao seu benestar, non? Tras os discursos, os asistentes disfrutaron dun menú composto por 3 mariscos, peixe, carne e sobremesa. A xornada alongouse ata ben tarde, co baile amenizado por Mar da Vila. En Pontevedra, a mostra da parodia e o enterro do Rabachol terán que agardar. O Concello decidiu aprazar estas dúas citas que poñen fin ao entroido pontevedrés pola previsión meteorolóxica, que anuncia chuvias para toda a fin de semana e refachos de vento que poden chegar aos 80 km por hora. As dúas citas trasladaránse a vindeira fin de semana. Así, o venres 14 será a mostra da parodia e o día seguinte a queima do Rabachol. Deste xeito, estas citas súmanse aos diferentes aprazamentos que xa se decidiron noutros concellos por mor do mal tempo, como é o caso do enterro da sardiña de Vilaxoán. En Sanxenxo, o enterro do cormorán aprázase o sábado 15, o igual que a festa do jato. En canto ao enterro da cabra, celebrarase o día 14. Ademais, o Concello decidiu tamén adiar o desfile de entroido, que se celebrará o vindeiro 16 de marzo. Pola contra, outra das citas máis populares e multitudinarias do entroido do Salnés, o Momo de Vilanova, mantense para tarde deste domingo 9 de marzo. O equipo Ja volve triunfar no entroido pontevedrés. Por segundo ano consecutivo, a súa proposta fíxose co primeiro premio no concurso de murgas da cidade. Cunha posta en escena centrada nas dificultades de ser pai primeirizo, o grupo falou do tráfico na cidade, das dificultades de atopar aparcadoiro, dos premios Feroz e acordouse de Rafael Louzán e do paso da princesa Leonor pola Escola Naval de Marín. O xurado concedeu o segundo premio aos do Valdo Lérez, seguidos da murga do Naveiro, para
completar o podio. En canto ao resto de murgas que chegaron á final, o cuarto e quinto posto foron para a tropa de Monchacaralla e Leña Verde respectivamente. E ata aquí chegou esta edición das Novas do Día. A actualidade volve a Canal Rías Baixas o luns. Que pasen unha feliz fin de semana.